A promoción do destino Galicia na Feira Internacional de Turismo Fitur remata con elevados índices de participación, tanto nas xornadas profesionais como nas do público xeral. Ao longo dos 5 días nos que se celebrou a feira, a comunidade galega amosou e promoveu novos produtos e experiencias turísticas vencelladas, entre outras co Camiño de Santiago, a natureza, a gastronomía ou a auga, a temática na que se centraba un novo expositor institucional. Un expositor que resultou premiado pola organización da feira polo seu deseño, atención ao público e calidade dos materiais de promoción, convertendo a comunidade galega nunha das máis premiadas na historia do certame. Fitur é a primeira gran cita de promoción turística na que participa Galicia cada ano. Dentro das 6 feiras internacionais que se celebran en España, 2 son en Ourense, en Expo Ourense. Como ben dices, traemos 2 feiras relacionadas co turismo, ademais declaradas de interés turístico internacional por parte do Ministerio de Facenda e de Madrid, de Comercio, e, por tanto, creemos que debemos estar. Hai 6 en toda España, 2 están en Galicia e 2 están en Ourense, precisamente. Por tanto, creo que é imprescindible dalas a coñecer en un lugar como Fitur. Pero aproveitaremos para falar de todas as actividades de Expo Ourense, aproveitaremos para falar da actividade deportiva de Expo Ourense, porque en este mes que vamos a entrar, pois habrá un campeonato absoluto de atletismo en pista cuberta en Ourense, por tanto, un campeonato de España importante. Nos 5 últimos anos, 3 se celebraron en Ourense, unha pista creo que a mellor de España e unha das mellores de Europa, e polo tanto temos que aproveitalo e vendelo, porque é moi importante para a cidade de Ourense, moi importante para a provincia de Ourense. De novo, un fiel asistente a Fitur que presentou Xantare Termatalia para este ano, ademais aproveitando para facer contactos na toma de decisión de cal será o país de celebración de Termatalia 2025, aínda sen pechar. Sí, este ano o Xantar será a finales de outubro, porque despois coinciden moi mal os festivos de Todos os Santos e do Magosto, e por tanto adiántase unha semana. E en cuanto a Termatalia, será tamén a finales de setembro, son 20, ese fin de semana do 20 e tantos de setembro, e ya estamos, eso, aproveitamos Fitur para xuntarnos con representantes de moitos países que teñen un produto para mostrarnos con relación ao termalismo e que queremos que estén presentes en Ourense. Estamos incluso falando, recollendo propostas de algúns que queren que se vaya a celebrar Termatalia no seu país de cara ao ano 25. Non hai ningún país que haya tomado unha decisión concreta, pero estamos en conversas con varios para ver que se pode facer. Hoxe o destino ao Ribeiro Carballiño é tamén un fiel asistente, e máis nesta ocasión na que o termalismo era o fío conductor. O 80% dos recursos termais da provincia están nestas 2 comarcas, ademais de outros atractivos turísticos que fan que sexa un destino inigualable. Sí, a verdade é que sí, nos fai uns anos habíamos lanzado un eslogan ou unha frase que era Ourense a provincia termal, Carballiño Ribeiro o corazón termal da provincia termal, nunca mellor dito, pero eu creo que é un acierto plenamente, pero mañán, aparte de falar deso, do termalismo, que sí é un punto importantísimo das nosas 2 comarcas, pero hai que falar tamén da natureza, cos sendeirismos, o patrimonio, a gastronomía, a enogastronomía, pulpo, pan de cea, pemento de Arnolla, non pode faltar a estrela do viño do Ribeiro. Eu creo que é un punto de inflexión para o seu destino esta feira. Se non se está aquí, é que no aspecto turístico non existes. A parte do pulpo, que de unha maneira indirecta está aquí, pois tamén ese potencial, gran potencial que temos en toda a provincia de Ourense, como son as aguas termais, non? Donde prácticamente 80% da agua que temos na provincia de Ourense termal é entre Carballiño e o Ribeiro.
Carballiño, temos esos dous balnearios que, bueno, esperemos que un deles vemos que está funcionando 100%, o outro, bueno, pues tamén ese gran balneario de Carballiño, que é un potencial económico moi grande para a vila, que, pues, sabes, están máis privadas, e que en algún momento, pues, apostemos, ya, nos, desde logo, desde as institucións, todas as institucións, estamos por apostar por él. Pero tamén nos fai falta que os propietarios, que son verdadeiramente os que mandan, os que teñen que dar. Bueno, pois pues, aquí en Fitur hai que estar, Carballiño, unha vez máis, pois, pues, ten a súa presencia. Agora mesmo acabo de estar no stand de Tour España tamén, e bueno, pois pues, están encantados, eu agradecerlle muchísimo que esa aposta que fixeron tamén, tanto a nivel Xunta, a nivel Diputación, a nivel Estado, porque esa unión fai a forza, non? E daí conseguimos, pois, ese enorme... Acabo de invitarlos á próxima edición da Festa do Pulpo, como teño que facer co resto de... Bueno, encantados. O ministro agora tamén probablemente nos reciba un momentinho, e, bueno, pois, para Carballiño, para a nosa comarca, é importantísimo todo isto.